O Salón de Plenos do Concello Noiés quedouse pequeno para acoller a homenaxe que o goberno municipal lle tributou ao Noia Club de Fútbol. Xogadores, corpo técnico e varios membros da xunta directiva participaron a última hora da tarde de onte nesta recepción. O acto estivo presidido polo alcalde Santiago Freire e a edil de Deportes Laura Salgado, aínda que contou tamén coa participación doutros membros da corporación municipal. Os dous destacaron o traballo realizado polo club ao longo da presente tempada, a pesar das dificultades existentes derivadas da pandemia, o que lles fixo proclamarse campións de Liga na regional preferente no Grupo Norte e o que lle permite regresar a vindeira tempada á terceira división. Quería felicitar a todo o equipo, ao equipo técnico, á directiva, ao club inteiro do Noia, a todos os socios, aficionados, en general a toda a familia que formades o Noia Club de Fútbol por este gran logro que é do sacrificio realizado ao largo de toda a tempada. Sentímonos agradecidos, orgullosos de que sexades pois un equipo que unha vez máis dedes a coñecer, difundades o nome do Concello de Noia acompañado de un éxito deportivo. Por parte do club interviñeron o capitán do equipo Manuel Canaval e o presidente José Luis Botana. Os dous agradeceron a homenaxe recibida e destacaron o mérito desta tempada, que permitiu devolver ao club o lugar que se merece. Este ano, máis que outros anos posiblemente, ten un mérito bastante importante con respecto a un clube como é o noso. Non? Nós somos un clube humilde, un clube dunha vila que a nivel deportivo temos todo e damos todo o que podemos como veciños e como entidades, e intentamos levar sempre o nombre da nosa vila da mellor forma posible. Muy orgulloso de poder estar jugando en el equipo de mi pueblo. Yo creo que hay varios compañeros que también son de Noia y sienten lo mismo. Unha vez realizada a recepción oficial e despois de asinar no libro de honra do Concello, como é habitual, todos se trasladaron ata as escaleiras da entrada da Casa Consistorial para inmortalizar este importante logro cunha foto de familia. Un campeonato de Liga e un ascenso non se conseguen todos os días.